Bueno, pois, benvidos e benvidas, gracias á xente que nos acompaña nesta mesa e o atraco que lle fixemos aquí a Susi de Radio Redondela, porque nos fallaron varias persoas de diferentes radios. O que imos a tratar nesta mesa, o podcast na radio local, son diferentes aspectos, non? Por un lado temos o que é a radio tradicional e como se adaptou ao podcast, e noutra banda temos xustamente o contrario, aquí as compañeiras de Radio Estrada, que nos van a decir xustamente que elas crearon un podcast para unha radio, non? É así como imos a levar esta mesa, facendo un pouco fincapé tamén que xustamente pois o 73% aproximadamente da poboación escoita a radio en algún momento, vale? Pero ao redor de 15 millóns de persoas escoita un podcast diariamente, no? Entonces, e como a radio tamén é un medio de comunicación que mellor se adaptou sempre aos cambios que houbo, tanto nos modelos de consumo como tamén nos medios audiovisuais. Para iso acompáñame Germán Esteve de Radio Allariz, moitísimas grazas, tamén María Jesús Queimaliños de Radio Redondela e, por outra banda, Paula Carro e Bea Bravo de Radio Estrada. O primeiro, antes de nada, pois justamente detectades diferencias xeracionais, rapazada que nunca aprende a radio pero que sí que escoita podcast por aquí. Germán, veña. Bueno, a nivel de... Ola outra vez, estiven antes falando do Galiportus e agora pois, é un orgullo tamén falar de parte da Radio Allariz, a única emisora que nos queda na provincia de Ourense, digamos, con a mínima cobertura e unhas garantías e un equipo detrás. Entón, pois, un saúdo moi grande tamén a Carlos, o técnico, e a toda a xente que colabora na radio. Con respecto ao que, entre os cales me incluyo, claro, como eu Galiportus, digo que o salto que comentas, sí que é certo que, a ver, eu, pois claro, xa fixen radio, xa a primeira vez con Radio Allariz xa foi hai 20 anos, éramos unhos rapaces e facíamos a feira do 15, daquela era moi común porque evidentemente non estaban as redes, nin estaba, pois os formatos eran os que eran e había moito máis mundo real e menos mundo digital. Digamos que en canto me propuxeron colaborar aquí neste programa de variedades de personaxes e de risas varias con 18, 19, 20 anos, pois lanceime. Entón, a mí, na propia experiencia persoal, xa me di que sí, houve un salto importante e hoxe é moito máis difícil que a rapazada faga grupo e colabore e se pase pola radio e propoña. Digamos que, sí, é unha realidade, que facemos programas de 35 para arriba. Hai un salto aí grande de xeración, pero sí que é o que comentas. Hai moito rapaz, hai moita xente que con diferentes inquietudes, falaba antes o compañero de Recuncho gamer, e non tan gamer, é dicir, ser novo non significa ser menos que ninguén, e sí que é certo que escoitan moito podcast, menos radio, sinalista, mas o podcast está moi presente na xente nova. Non sei se xa respondín. Sí. Susi. Eu penso que a radio local, polo menos, fixo dos podcasts é unha necesidade, quero dicir, non temos persoal, non temos moitos medios, entón ao final é xente que colabora e certamente se acaban convertendo en podcast cando eles o que pretendían era simplemente pasar pola radio, facer un programa, pero é unha cuestión de adaptarse aos tempos, non é que veñan a colaborar pensando nos podcasts, por iso o que decía el, que xente normalmente de máis idade, non direi maiores, porque boomers, eu estou nese grupo, pero si é certo que a xente igual máis nova non se achega a radio, porque xa van directamente ao podcast e a comunicarse en internet. Temos a xente nova, neste caso, a nosa esquerda. Gracias, Pablo. Que é justamente o contrario. Vos fixestes un podcast, Fechadas no baño, e ese podcast comezouse a emitir en Radio Estrada, non? Sí, foi unha necesidade por ambas partes, a verdade. Nós queríamos facer algo así, porque somos amigas e compañeras de traballo, un pouquiño como terapia, non? De dicir, bueno, vamos falar das nosas cousas, de ver a ver que sale disto. Por outra banda, en Radio Estrada, o director Damián dixonos, pois, se queredes unha canle perfecta para empezar a experimentar,
aquí estamos nós. Foi así, e de momento, pois mira, estamos aquí. Colléndolle o ritmo. Moi ben. Que problemas vedes vos adaptar a radio clásica ao podcast? Hai algún tipo de problema? Quen se encarga da edición, da subida dos podcasts? Neste caso, vos facedelo todos, entregades o produto final, non? Sí. Cando é un podcast xa para a radio, son os propios creadores quen se encarga, pero nas radios municipais... Eu tiña a sorte de contar con Carlos, é dicir, eu xa comentei antes, tiña a idea de facer o podcast, pecharme no estudio como casi todos e elí darlle para adiante as ideas. O que pasa é que tendo a opción da radio municipal, pois é unha xanela que tes aberta e hai que aproveitala. Hai un técnico contratado que é o que se encarga dos contidos, é un que se encarga das continuidades, de encontrarche un oco no estudio se queres gravar, se tal. Ele é o que prepara todo. A mí sácame moito traballo, porque eu bastante teño que a cuestión xornalística, con encontrar os convidados, a preproducción, preparar o guión, a escaleta, facer o programa, que che quede ben tal cual, como para despois tamén dedicarlle á postproducción. Entonces, que me gusta moito ese falso directo, que comentaba tamén Pepe antes, é dicir, darlle pois, que o programa teña viveza e non andar con moitos cortes. Sí, é o técnico o que moitas veces fai ese traballo tan importante. É que claro, Radio Allariz, polo visto, é unha irmán rica de Radio Redondela, porque Radio Redondela non hai técnico, non hai nada, o sea, facemos todo en autocontrol, co cal aquí bueno, vivimos grazas, sobre todo, a eses colaboradores que de xeito desinteresado se achegan á radio, eles preparan todo o programa, eles traen a música, eles... E logo nós o único que facemos é en autocontrol, gravamos, e eu tamén me encargo de subilo ás redes, e aí, claro, eu noto tamén que non podo competir coa xente máis nova. Eu, ao final, subo ás redes e punto. Todo isto de KPI e de... non sei, eu subo ás redes e que se espalle ou non. Sempre hai que apartar un remanente para empresas como a Actual Comunicación que che fan eles todos, xa. No voso caso, vos editades, dades o produto final, pero a subida ás redes que facedela vos tamén ou xa o fan dende a radio? Sí, en Radio Estrada súbeno a iVox, aí estamos presentes para quen nos quera escoitar, e logo, pois, sí, estamos pendentes, verdad, Bea, sí, de ter, pois, unha rede social, porque consideramos que é moi importante. Claro, porque unha vez subimos o produto a iVox e aí o deixamos, pero despois o que é a promoción en outras plataformas como pode ser Spotify ou se non dás de visibilidade en Facebook, en X agora e este tipo de cousas... Claro, faise dende as radios municipais. Claro, é que nós temos unha páxina web. Entón, temos todos os podcasts aloxados nesa páxina web e publicamos en Facebook e en Instagram e sempre con un enlace, porque ao final o que queremos é que todas esas persoas acaben na páxina web. A ver, a mensaxe tampouco aquí que parece que a Radio Allariz é a BBC. Quere dicir, o que pasa que si que che fai o traballo Carlos, empaquétache, preparache todo, despois toma, aí tes o paquete colazo. Ahora buscaste túa vida, ele o que fai é emitir, programar na grella, sacar contidos, e aí vai o Galiportus un programa máis, e despois ti tes a bola no teu tellado. Colles o paquete, colles o episodio, e despois a partir de aí, evidentemente, alóxalo en iVox, redifúndese en Spotify, Podgalego, Deezer, Apple Podcast, bla, bla, bla. Tú falle, si queres, difusión en Instagram, onde sexa, medrando, como todo o mundo, depende das ganas que lle queiras meter o teu proxecto, e mesmo en YouTube tamén, que tamén o estamos intentando subir. O que pasa que, bueno, claro, o técnico chega hasta onde chega e ten máis programas dos que atender, como para despois atender das redes de cada un. Hai unha cuestión que me pasou a min esta semana, porque, bueno, do obradoiros e cando falo da sensibilización de cando se sube algo a internet que nos perdemos o control sobre iso, e sempre poño de exemplo o podcast do meu programa, simplemente buscando en internet, en Google, poñendo o nome e podcast, non? E apareceume unha cousa moi curiosa, que o meu podcast aparece en Podimo.
O sea, eu quero dicir, aparte de todas esas plataformas, cando eu só subo a 3 plataformas, non? Dereitos de autor, quen monetiza eso? Porque nós, claro, aceptamos as licencias de todo para subir a iVoox, falando co director da radio e tal, eu dicía, bueno, pois o que pode ser é que igual teñan un convenio a iVoox con Podimo e lle den os contidos libres, o sea, gratuitos. Temos pasado a vos algo, vos o podcast é máis reciente, son creo que 6 capítulos ata o día de hoxe, pero vos cos contidos notades que aparecen noutras plataformas que non son as vosas propias e que eles pola súa conta son plataformas de pago e que vos non estades monetizando? Sí, bueno, eso, arrancas un pouco con iVoox, como iVoox, digamos que só podes aloxar X episodios, pagas unha cota anual e permíteche aloxar todo o que queiras. Nos xa levamos iso 2 temporadas e ao final temos 100 non sei cantos episodios, porque é louco ou loucos da temática galaico-portuguesa. E despois, digamos que iVoox despois reparte. Eu pérdome bastante con Spotify, porque non sei moi ben o Spotify for Creators de non sei cuánto, non sei moi ben como analizar aí as métricas. Entonces centraste un pouco en iVoox, que é bastante máis opaco, porque tampouco sei moi ben as estadísticas aí como van nin como non van, pero digamos que a partir de iVoox, pois aí está. Está o que diste, para un lado, para outro, e un pouco perdes a pista de como van os dereitos, as métricas e as repercusións en cada tal, pero si parte todo de iVoox. No vosso caso, non. É que non teño nin idea, para min xa che digo, eu subilo á página web, a partir de aí enlazalo un par de redes. Vos subídelo propiamente a vosa página web. Sí. Non nos subides a iVoox, non? Vale. Eu estou moi perdida, eu son a veterana aquí. No, tamén é outro xeito de tamén levar tráfico á vosa página web, que non se perda nin se vaya diluindo, non? Noutras plataformas. Está ben. Bueno, vos iVoox, en principio, despois a página web de Radio Estrada e tal, non? Falaban Nuria antes tamén, que me pareceu importantísimo, tiño eu tamén aquí apuntado, de utilización do podcast como arquivo de memoria colectiva. A nos pasounos en Radio Estrada porque nos facemos 30 anos este ano, non? E entón hai arquivo, hai memoria da nosa vila que o perdemos porque cada locutor ou cada colaborador que pasaba por ali pois o levaba incluso en minidisc ou este tipo de cousas. Entonces nós agora non temos acceso a ese arquivo. Grazas aos podcasts, aloxalo tanto sexa en iVoox ou en páxinas web, sí que podemos facer esa memoria colectiva, non? A min a página web me parece un recurso moi interesante, porque aí sí que quedan aloxados todos os programas, todas as entrevistas, todas as noticias con cortes de voz, todo iso sí que queda para, en principio, para sempre. Non sei se en algún momento iso desaparecerá aí na rede. Os dominios e tal, claro. Sí. Eu desde aquí, desde esta altofalante tamén un pouco aludir aos diferentes programas da Radio Eriz que levan, se me escoita, escoitasme, sí. Digo que a programas que levan non experiencias recentes como a miña, sino a programas que levan desde os 90, desde que comezou a radio municipal a funcionar, como o Cartafolk, que o que diste é unha memoria viva desde o 92, penso que é Miguel Fernández, unha aperta tamén para él, que leva 30 e pico anos facendo Cartafolk, ou Viaxe a Toyland, tamén de Noelia Almenara, tamén sobre, bueno, un pouco especificando aí sobre folk e country norteamericano e demais. Cartafolk sería máis, evidentemente, cuestións de folk. Bueno, son dos clásicos da Radio Eriz que levan 30 anos. Os protagonistas tamén foron evolucionando xunto co propio programa e, bueno, fálanos de 3 décadas de radio municipal espectaculares. Claro, que se pode ir, nos o que comentaba, temos viaxes a Argentina, viaxes a Cuba, cando foi a banda municipal, viaxes a Brasil, que se fixera toda unha xira, que temos só algún pequeno extracto. A vos tamén vos sirve tamén para esas conversas que tendes en fechadas no baño, que ás veces tamén, cando se fan uns podcast de entretemento que é máis a vosa liña, parece que só é humor, pero o humor tamén ten unha connotación social e tamén nos sirve de arquivo para documentar o que está acontecendo nese momento a nivel social, non? Claro, ese era o noso interés fundamental, falar de cousas moi serias
en tono humorístico, non deprimir a xente, senón dicir, mira, daqui tamén se sae, podemos atopar solucións entre todos. É de dicirlle a xente que todas esas cousas que lle preocupan a todo o mundo realmente son cousas compartidas, que ás veces parece que temos preocupacións ou que vemos as cousas nós dun xeito moi específico que non hai ninguén máis que teña esta visión, que non sexamos alarmistas nem nada, que comparta a nosa visión. E entón nos partimos desta base. Ademais que eu creo que precisamente os podcasts o que fan é darlle voz a moita xente e permitirte encontrar xente que pensa como a ti, xente que ten o teu punto de vista, xente que non é especialista nun tema, pero que ese tema lle importa. Quere saber máis, sempre che gusta compartir visión con outras persoas. E tamén ese romper barreiras xeracionais, non? Porque hai xente de todas as idades que seguramente vos vayan comentando o podcast e poñéndose en contacto con vos. Sí, bueno, xa che digo, somos moi novas aínda no mundo do podcast, pero sí que nos gusta moito eso, a conexión interxeracional, porque imagino que nos os venres pola noite cando nos emiten ás 9:30 en Radio Estrada, e se alguén lle pilla no coche cos nenos ou con adolescentes ou mesmo un señor ou señora xubilado, pois pode conectar con nós perfectamente. Claro, porque utilizar a plataforma da radio para emitir o podcast, o que facemos nós é o proceso inverso a moitos outros podcasts, que eles chegan a eles unha audiencia específica. Nós ao revés, temos o noso contido e partimos da audiencia de Radio Estrada. Facemos exactamente ao revés, temos unha audiencia amplia, moitos podcasts teñen unha audiencia que está especificamente interesada nese contido. Sí. Justamente, pois, falando de contidos específicos, as campañas temáticas funcionan mellor como podcast? Cando temos por exemplo, agora está a volta da esquina, o 25N, pois en vez de facer un programa especial, pois vamos a facer un podcast. Eses tipos de podcast funcionan mellor como as campañas temáticas. A mí non me pregunte. A mí non me metas. Sí, penso que un pouco si faz non unha serie específica que dis sobre o 25N ou sobre educación, sobre sanidade. O podcast permíteche segmentar moi ben e permíteche que tú teñas pois X episodios aí concretos sobre calquera temática hiper mega fragmentada. Entón sí que o podcast específico funciona moi ben. Sí, sí. Vos a nivel humor tamén, non? Supoño, porque xa son categorías que a xente busca, non? Claro, humor feito por mulleres, non para mulleres exclusivamente, pero sí que o mellor a perspectiva feminina está moi presente, sen dúbida. Volvo ao principio, xa para rematar. Vexo que Ana está relajada falando, entonces supoño que vamos ben de tempo. Creo que están mirando Tinder. Si fixome match, non tal, mira, aí están. Bueno, é que a mocidade xa sabedes que están cas redes sociais e están o deles. Efectivamente, entón. A mocidade. Como achegamos a mocidade á radio, non? O podcast decíamos que, bueno, que pode ser un bo xeito, pero nós cando levamos aos centros educativos a radio, a eles o que lle gusta é poñerse os cascos, poñerse diante do micro, ver a pecera, non? Entón, bueno, como quitamos a rapazada e a mocidade das redes sociais e do móvil e como os achegamos á radio tradicional, non? Traballades con institutos, con escolas tamén, para poder achegar a mocidade á radio tradicional. A ver, eu creo xustamente que o podcast o que fixo, non sei se é o que estás intentando decir, é afastar a xente da radio, as máis novos. Cando eu comecei na radio en Redondela, viña xente moi nova que quería facer un programa. Por qué? Porque non tiñan as ferramentas na casa para facer un podcast. Entón o que querían era, teño unha inquietude, me gusta a música rock, me gusta, bueno, o que sexa. Entón, me achego a radio, oye, podo facer un programa, querría falar disto, eu podo gravalo aquí? Sí, por suposto. E vais emitilo? Sí, non sei que. Claro, agora igual dicen, para que? Si xa teño a forma de facelo e de espallalo a través da rede e o fago na casa cando a mí me peta,
con quen quero, non teño que coordinarme cunha emisora, pedir permiso. Eu creo que o afastou. Sí que vamos aos institutos ou intentamos que os institutos veñan a nós e sempre hai moito interés por parte dos profesores e tal, pero ao final moitas veces queda en nada. Queda moito interés, pero é difícil coordinar horarios, é difícil mobilizar. Logo, sí é certo que agora os centros educativos casi todos teñen unha radio. Entón, bueno, vanse facendo cousiñas. Sí, un pouco eso. Eu estou un pouco fora do tema. Casualmente, outro día falei que a Escola de Idiomas de Ourense sí que hai alguna posibilidade de colaborar, é dicir, entre o medio de o que significa a radio escolar, que sempre funcionou e houbo cousiñas, con cuestión tamén de centros educativos, neste caso de educación non formal, para un pouco facer esas colaboracións a nivel lingüístico, Galicia, Portugal e demais. Eu, se me deixas 10 segundos simplemente, gustaríame facer aquí o chamamento para a importancia da radio municipal tamén como significante. É dicir, eu cada vez que intento contactar, eu que sei, con un músico portugués, con Pauleta que xoga no Benfica, que é galega e tal, de Redondela, que dicir, ou do lado galego tamén. Mesmo acabamos grabando un programa en Estrasburgo, no Parlamento Europeo, por unhas burocracias e unhos trámites e unhas normativas que intentan achegar estados e reducir trabas burocráticas entre fronteiras. É dicir, todo isto é gracias á radio, porque eu como Germán Estévez, sí, moi ben, teño moita labia, o que tú queiras, e moitos contactos, e mil tal na axenda, vale, pero eres Germán Estévez. É dicir, cada vez que intentas chegar a un gabinete de prensa polo medio, hai un filtro, hai, quen eres tú, de onde é tal? O señor Liga de Galiza, o señor é o tal... Sí, vale, moi ben. O señor é de qual medio? Sí, Radio Eriz. É unha radio. O jornalista galego, é radio. Digo, no meu perfil de entrevistas, de actualidade e demais, ter a marca de Radio Eriz detrás é fundamental. Entón, eu tamén quero reivindicar ese papel, ese formato híbrido entre o que é a túa marca persoal e o apoio da radio municipal, sen o cal sería imposible chegar a certa xente que xa che di directamente, ponta a cola. Ponta a cola, está moi ben que me chames se eres un influencer moi tal, eu non sei que, o meu escaparate aquí con el Jorge Wild. Cantos millóns de seguidores tes? Jordi Wild, pero cantos millóns, quer dicir, se non eres ninguén, con todo o cariño para o que facemos nós, pois, ostras, está Radio Eri detrás. Entonces, oye, pois é un medio, máis pequeno ou máis grande, pero aí está para apoiarte. Vos notades tamén ese paraugas, non? Que administra Radio Estrada xustamente o voso podcast. Claro, ademais é que para nós a radio municipal en xeral parecenos que é un medio excelente para chegar a toda esa xente que por suposto non se achega aos podcasts, pero que sí necesita estar no mundo, por así dicilo, non? Desde estar informado por comarcas, das súas cousas da súa terra, esa cercanía que teñen as radios municipais, que é importantísima tamén como gabinete psicolóxico, verdad? Que tamén chama moita xente. Sí, bueno, eso penso que nos pasou a todos, non? Que a xente chama que se me acaba a canción. Pero a min non o rollo. Bueno, tamén se agradece esa cercanía. Eu sempre poño un exemplo. A nós en pandemia éramos nós o enlace entre a xente, o centro de salud e as farmacias, porque o centro de saúde estaba colapsada a centraliña, nos tiñamos liña directa co xefe de servicios e con todos os teléfonos dos farmacéuticos, e había xente que tiña que tomar a súa medicación pautada recurrente que mensual, que se acababa e non se estaba dando prioridade. Entonces chamaban á radio, nos chamábamos ao xefe de servicios, despois á farmacia, xa tes a medicación, tal. O sea, fixemos esa labor en pandemia que é moi... Bueno, aparte de atender divorcios e cosas así. Vale, pois veña, as tapas mandan, non? Somos país de tallada, entonces temos de... xa para rematar, entón, como atraemos xa a eses novos públicos? Temos o podcast Transformación do que é a radio, non? Cada un, pois, eso, plataformas, páxina, pero todos utilizamos o que ven sendo o podcast xa para crear contido ou para darlle difusión aos nosos contidos. Pero como podemos seguir atraendo o público? Necesitamos tamén facer eses pequenos shoots, eses reels
con atención aos 3 segundos que decía Lorena, meternos en TikTok tamén coa ligazón dos podcast. Como ten que seguir avanzando as radios municipais para chegar a esos públicos? No, ia decir que esa é a miña pregunta tamén, se alguén me pode contestar. Bueno, pero a idea de Radio Redondela para chegarse a eses públicos. É evidente, se buscas a cantidade ou se buscas a calidade. Se buscas as dúas cousas, que é o ideal, pois sí que, a ver, non hai moito máis de onde quitar. E refírome que se queres ser un programa clásico de radio municipal, soñador, idealista, ademais, que tamén está moi ben, pois as cousas quedan no que quedan. Si queres chegar a públicos grandes, neste caso, se nós queremos penetrar no mundo lusófono, con 300 millóns de falantes, oi, que está pasando aí entre o norte de Portugal e a Galiza, tal, non sei que non sei canto, moita xente chega a ti grazas ás redes, grazas aos reels, aos shots, aos que tú queiras. Entón, ou estás nas redes ou non estás. Eu tamén non quería poñer moito a miña cara, e ao final, algunha vez, vai ter que aparecer e dicir, tendes que escoitar tal e cual, que está moi ben, porque isto, por aquilo. Entón, é evidente. É dicir, ou te adaptas, ou, se non, podes ter moita calidade para 4. Depende do que queiras. E vos tendes pensado dar o salto ás redes sociais aí para a promoción do vosso Sí, claro, podcast? porque ata o momento dependemos das redes de Radio Estrada. Radio Estrada ten que atender a moitas cousas, non a nós especificamente. Entón, sí, claro. Ademais que é unha cousa que nos axuda a nós e axuda a Radio Estrada tamén. Sí, é Así que simbiótico. está perfecto, sí. Bueno, pois ata aquí xa sei que foi breve pero intenso, así que moitísimas grazas a todos por asistir.